Teño un pouco de medo. Emilio, espere, espere. Vamos a escoitar o resultado do Vai de Baile, que ahora estamos nun momento moi emocionante e xa vamos ca súa historia. Taxista de Ribeira, Pues interesante. Ponimos aló, veña. Bueno, agora o voceiro do noso xurado vai a ser Carlos José. O xurado vai a puntuar as nosas parellas de 1 ao 10, vale? Eses puntos van a subir o seu casilleiro e irán sumando. A semana que ven, claro, a semana que ven. Para a seguinte semana. Veña. Imos alá entón, Carlos, contanos como fixeron as nosas parellas. Bueno, comenzamos cos Armantes de Paio Saco, unha parexa de rapaces bastante novos. E, bueno, valoramos que fixeron uns puntos bastante sinxelos, pero moi na medida da súa calidade individual. Fixeron os cruces enlazados bastante xeitosos e bailaron sobre todo moi ben de parella, mirando os ollos e acompañando non só co pés, sino posturalmente, non co corpo. Fóronse a puntos de Santa Margarida, que lles cadra moi cerquiña, que son da Laracha, e, bueno, comentarvos que a técnica individual hai que traballar un poquinho máis, pero como parella moi armoniosos e no valse super enxebles. Moi ben. Forte aplauso para os Armantes de Paio Saco, que ademais son moi noviños, son dos máis noviños que están entre os 8 finalistas. Ímonos para Chapela. Imos a ver que pasa cos de Chapela. A Chapela. Bueno, ímonos os veciños de Redondela, os chapeludos. Na Jota fonosele a Toutón, que lles cada tamén cerquiña. Pero, bueno, non lles deu tempo a facer todos os puntos completos porque son bastante longos, non? Fixeron unha versión reducida como os grandes produtores cinematográficos. Fixeron careos, pero, bueno, notamos un poquinho falta de carácter na interpretación dos puntos. Despois hai algo moi a correxir, que é mirarse os pés. Os bailarines nunca se miran os pés, iso é primordial. E despois notamos que estaban un pouco descompensados de forza. En esta sociedade tan masculina sempre pensamos que os homes suelen ser máis fortes e aguerridos, pero nesta parella hai un cambio. É así e a nos valenos ben. Leti é unha muller moi forte. Moi ben. Claro que sí. Quédanos entón a puntuación. Bueno, falta o agarrado, non sei se Carlos vai a o deles, o de Redondela, claro. No valse nos chapeludos chegamos á conclusión que soltando tensión. Soltando a tensión do suelto. Aprendí isto de que non se mira pos pés. Non se pode mirar pos pés. Ahora co pé, claro, ahora que pos ollos. Sí, ahora que co corazón. Bueno, imos aló entón saber cal é a puntuación, que ahora os números son moi importantes. A verlo, Carlos. Entonces, os Armantes de Paio Saco, un 7,5. 7 puntos e medio. Para ser a primeira volta está moi ben, moi ben. Puntos que van subir ao casilleiro de os de... Dos Armantes de Paio Saco. Os Armantes xorados con Chapela. Ora. E os chapeludos de Redondela, un 6,5. Outro 6,5. Bueno, para ser a primeira volta. Non é nada, é un puntillo de diferencia. Isto empeza reñido, moi reñido. Bueno, Emilio de Ribeira. Bueno, moitísimas gracias, señores do xurado. Temos a táboa. Bailadores, miren para aí, por favor, amigos todos, vai de baile. Co 7,5 dos Armantes e 6,5 dos chapeludos. Moi ben. Bueno, a semana que ven, novo combate no Vai de Baile. Un aplauso para eles. Emilio de Ribeira, boas noites. Boas noites.